Creemos, pois, que entre nós, como foi tantas veces asentado polos mestres do galeguismo, a lingua galega é o elemento fundamental, a forza dominante no proceso de restauración da identidade colectiva. E ese elemento, esa forza, han de ser mantidos na mellor forma posível para que poidan cumprir a súa función estimulante da cohesión comunitaria. E claro está que a lingua non se achará na forma conveniente se non a limpamos das adherencias exóticas, fonolóxicas, léxicas, morfolóxicas, sintácticas, ortográficas, que a desfiguraron e hallaron no transcurso de varios séculos de historia antinatural. O galego é unha crianza enferma, e non cremos que o amor ao galego deba estenderse á súa enfermidade. Unha asistencia médica que asuma o patolóxico como normal acabaría por eliminar a doenza mediante a eliminación do doente. A ver, que tal vos quedou?